Os fogares prepáranse para celebrar a Noiteboa. Hoxe foi unha xornada intensa de compras nas prazas de abastos para encher as mesas nesta noite. Tamén Papá Noel apurou os tempos para recoller as cartas que aínda estaban pendentes antes do reparto de hoxe. Que tal? Moi boa noite e felices festas. Imos cos titulares. A Xunta remite ao Concello de Cambados o plan especial do Porto para a súa aprobación definitiva. O trámite permitirá desbloquear o proxecto da nova praza de abastos, parado dende hai unha década. Proxéctanse dúas lagoas inundables en Vilagarcía para facer fronte aos posibles asolagamentos. Terían unha capacidade de almacenamento de máis de 100.000 metros cúbicos. Veñen de comezar as obras de mellora na estación de auga potable de Noia. Ademais de modernizar a instalación, permitirán ampliar a capacidade de abastecemento. O Plan Integrado de Emprego de Boiro, Rianxo e A Pobra pecha o ano con bons resultados. A iniciativa despide este 2024 despois de acadar o 70% de inserción laboral. Medio cento de músicos pontevedreses únense na canción Ya es Navidad, un tema solidario que busca animar as doazóns ao comedor de San Francisco. Estamos nas novas do día, comezamos. A Policía Local de Ribeira denunciou un condutor por dar positivo en drogas no marco dun control realizado a pasada tarde na Estrada Xeral de Castiñeiras. O home de 58 anos conducía baixo os efectos de dúas substancias estupefacientes, cocaína e cannabis, polo que se enfronta unha sanción de 1.000 euros e a perda de 6 puntos do carné de conducir. Ademais do resultado positivo do test, os axentes acharon no interior do vehículo preto de 40 gramos de haxix e 20 de marihuana, polo que tramitaron a correspondente denuncia por un delito de posesión de drogas. A Xunta de Galicia remitiu ao Concello de Cambados o Plan Especial de San Tomé e Tragobe para a súa aprobación definitiva. O documento conta co informe favorable de Portos de Galicia despois de ser ratificado a semana pasada polo Consello Reitor do ente público. Agora o Concello cambadés terá que levalo ao pleno para aprobalo de xeito definitivo. Dende Portos de Galicia explican que este documento permite avanzar na ordenación do solo portuario das dúas instalacións cambadesas, así como planificar a distribución das actividades que acollen. O plan recolle os cambios derivados dos informes sectoriais recibidos na propia tramitación coas diferentes administracións dende a súa aprobación inicial en 2022. A aprobación definitiva do plan permitirá desbloquear o proxecto da nova praza de abastos, parado dende hai unha década. A Consellería do Mar vende sacar a licitación as obras de mellora do abrigo e ampliación de atraques en Portosín. O proxecto, cun orzamento próximo aos 2,5 millóns de euros, contempla a construción dun pantalán flotante e un dique de abrigo de 120 metros na zona da nave de Redeiras. Contará con capacidade para 17 embarcacións, 13 de artes menores e 4 do cerco. Co obxectivo de facilitar o acceso e manobra dos barcos na nova instalación, contémplase o dragado duns 400 metros cúbicos. O prazo de execución do proxecto, unha vez sexa adxudicado, será de 9 meses. A Xunta proxecta dúas lagoas en Vilagarcía para facerlle fronte a posibles inundacións. Estas zonas terían unha capacidade de almacenamento de máis de 100.000 metros cúbicos. Segundo os plans do goberno galego, estarían as dúas na zona de Rubiáns, unha para controlar as enchentas do río do Con e outra na desembocadura do río Leiro. O Concello de Vilagarcía aplaude a proposta, lembrando que hai que tomar outras medidas urxentes para previr posibles inundacións, como a liberalización do treito final do Con. A proposta forma parte dun proxecto da Xunta que contempla a creación de zonas inundables en 7 puntos de Galicia, entre eles Cuntis ou Vilagarcía. No caso da capital arousá, o goberno galego propón a creación de dúas lagoas para crear zonas de inundacións controladas cunha capacidade de almacenamento de ata 100.000 metros cúbicos. Dende o Concello ven con bos ollos esta proposta. O alcalde di que toda medida é boa para evitar un posible novo episodio de inundacións na cidade.
A mostra de que o cambio climático e os golpes da natureza pois temos que tomarlas en serio todas as administracións, desgraciadamente está plenamente de actualidade. Así que, cando menos, as administracións temos que reaccionar. Aínda que os informes recientes e publicados nos medios de comunicación digan que Vilagarcía non ten un risco, non é dos concellos desta zona que está en risco alto nin medio, sino en risco baixo de inundacións, a realidade é que tivemos unha experiencia xa fai uns cantos anos e as medidas que se poidan adoptar, dende logo, pois van a ter o visto bo do concello de Vilagarcía. As dúas zonas inundables crearíanse na contorna de Rubiáns. Unha delas controlaría as enchentes do río do Con, con 30.000 metros cadrados de superficie e unha capacidade de 80.000 metros cúbicos. A segunda lagoa asentaríase na desembocadura do río Leiro, afluente do Con, ocupando 16.000 metros cadrados e asumindo un máximo de 25.000 metros cúbicos de auga. O alcalde Vilagarcía, pola súa banda, aproveita para poñer sobre a mesa outra medida que tamén considera urxente, a liberalización da desembocadura do Con. A lo que levamos anos defendendo e insistentemente o goberno local de Vilagarcía e que tamén está no informe da propia Augas de Galicia desa liberar a desembocadura do río do Con. De todas formas, tal e como dixemos a Augas de Galicia, estamos a disposición os técnicos municipais do Concello pois para ver como vamos a financiar todas esas actuacións. No caso do proxecto destas zonas inundables do Con e o Leiro, sería o goberno galego o que o asumise cun orzamento de 2 millóns de euros, unha cantidade que forma parte dunha partida de 20 millóns que xa ten reservados Augas de Galicia nos orzamentos de 2025 para o desenvolvemento desas 7 áreas en toda Galicia. Xa están en marcha as obras de ampliación da estación de tratamento de auga potable de Noia. A actuación cun orzamento próximo ao 1,5 millón de euros permitirá modernizar a instalación e aumentar a capacidade ata unha poboación de 24.000 habitantes. Hai unhas semanas comezaban as obras na TAP de Noia, que está a executar a empresa Espina Obras Hidráulicas. Ven de iniciarse as obras de ampliación da estación de tratamento de agua potable, neste caso o que é a estación de abastecemento de agua aos domicilios, un investimento que vai a supoñer pois aproximadamente 1.400.000 ou 1.500.000 euros, que sumado ás actuacións que se están levando a cabo na depuradora, pois vai a supoñer que nesta anualidade 2024 e 2025 pois se investan aproximadamente 5 millóns de euros en dúas instalacións municipais de importancia estratégica para o Concello, como é o tratamento das aguas residuais e o tratamento da auga potable. Somos conscientes de que son obras das que vimos anunciando e traballando ao longo dos últimos anos, pero finalmente pois era certo o que decíamos, que era un proceso longo, que era un proceso complexo, pero finalmente eses dous investimentos están aí, estás empezando ca súa materialización. Os traballos, que se executarán nun prazo de 6 meses, consistirán na instalación dun pretratamento completo, 2 bombas somerxibles e a automatización do proceso. Executarase ademais unha nova liña de lodos e un bombeo de recirculación para desinfección, así como a reforma do circuito hidráulico e da instalación eléctrica. Unha vez finalizada a obra, ampliarase considerablemente a capacidade de abastecemento, pasando de 15.000 a 24.000 habitantes. O Programa Integrado de Emprego que desenvolven conxuntamente os concellos de Boiro, A Pobra e Rianxo pechou o ano con preto dun 70% de inserción laboral. 68 mulleres das 100 que participaron no Programa Integrado de Emprego 2023-2024 conseguiron acceder a un posto de traballo. Estas cifras avalan o éxito desta iniciativa promovida conxuntamente polos concellos de Boiro, A Pobra e Rianxo, coa colaboración das administracións autonómica e estatal. Participaron 100 mulleres e, ao final do curso se insertaron 68 mulleres. Hubo moito tipo de formación, sobre todo formación específica acorde aos sectores productivos da comarca. A verdade é que este tipo de formación nos dá moita flexibilidade a hora de preparar a xente para o seu posto de traballo. É un programa que estamos compartindo co Concello de Rianxo, tamén que da Porba do Caramiñal. Somos tres concellos donde participamos activamente. É un programa que
está subvencionado pola Consellería de Emprego e Comercio e Inmigración da Xunta de Galicia e tamén o Servicio Público de Emprego estatal. O PIE leva en marcha dende o ano 2019. O éxito de todas as edicións con porcentaxes de inserción por riba do 60% avala a súa continuidade. De feito, xa está en marcha o proceso de selección do alumnado para a sexta edición do plan, que desta volta será mixto e non exclusivo para mulleres. Sí, a diferencia do ano pasado é que este programa deste ano 24-25 é un programa mixto destinado a homes e mulleres e esperamos que teña o mismo éxito que os anos anteriores, non? Levamos, como ben digo, desde o ano 2019 facendo este tipo de programas cunha inserción do 70 e pico por cento, do 60 e pico por cento, e a verdade é que dá gusto traballar con estas persoas e sobre todo a resposta das empresas, non? Cada vez as empresas nos conocen máis, están tirando moito dos concellos para a búsqueda de emprego e, bueno, o resultado está aí, non? Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. As prazas de Bastos foron hoxe un continuo ir e vir de clientes que aproveitaron a mañá para realizar as últimas compras para encher as súas mesas nesta noiteboa e no xantar de Nadal de mañá. Entre o máis demandado, os mariscos. Sobre todo a ameixa, a vieira o camarón, que superou os 100 euros o quilo, e a centola, con prezos movéndose ao redor dos 50 euros a peza. Outros optaron pola cigala, que se moveu entre os 60 e os 80 euros. Como prato central dos menús, a maior competencia está entre o bacallau e o cordeiro. No caso deste último, con prezos máis elevados que de costume. A escaseza desta carne situou o prezo rozando os 30 euros o quilo. É unha nova colaboración entre Cáritas Interparroquial de Vilagarcía e o Obradoiro de Hostalería do Salnés permitiu a decenas de usuarios do comedor da ONG gozar dun menú especial neste día de Noiteboa. Algunhas das persoas que están a participar neste programa formativo da Mancomunidade do Salnés desprazáronse ata o comedor social da Rúa Rosalía de Castro en Vilagarcía para preparar estes pratos diferentes e solidarios, cun menú típico desta época do ano. Xa hai 16 anos que o Obradoiro colabora con Cáritas nesta iniciativa. Para el menú de hoy vamos a servir de primero una menestra de verduras calentita acompañada con un huevo poché y un crujiente de pan. Ese sería el primer plato. Y luego de segundo plato tenemos un bacalao a la portuguesa con unas aceitunas negras y una patata panadera y una pierna de cerdo asada a la naranja con una patata duquesa, un puré de patata y una salsita de naranja por encima. Y luego ya para rematar como postre tenemos una tarta de la abuela con chocolate caliente. O sea que, bueno, un menú maravilloso. Bueno, pues hoy es un día muy especial en el comedor de Cáritas Interparroquial de Arousa y quiero agradecer a la Escuela de Hostelería do Salnés que hoy venga a compartir con nosotros pues un día tan especial para las personas que vienen aquí, para estas personas que todos los días desde todas las parroquias trabajan, los voluntarios, que bueno, pues que intentamos que bueno, pues que las personas que vienen a Cáritas tengan una Navidad un poquito más feliz. A AMPA Alecrín do Colexio Cernadas de Castro, en colaboración co Concello e numerosas empresas locais, celebrou unha festa de Nadal solidaria no local social de Cabanetán. O obxectivo era recadar fondos para as asociacións de nais e pais dos colexios de Valencia afectadas pola Dina. Coa venda de entradas conseguiron xuntar preto de 700 euros que serán transferidos á conta bancaria da Confederación Española de AMPAs, encargada de distribuir os fondos. Irán destinados a asumir un dobre obxectivo, a atender as situacións de emerxencia organizando colonias para os alumnos dos colexios máis afectados e contribuir a repoñer as necesidades materiais dos centros educativos. No barrio do Piñeiriño en Vilagarcía poden presumir de ter a árbore de Nadal artificial máis pequena do mundo. Mide exactamente 10 micrómetros, é dicir, é 10 veces máis fino que un cabelo humano. Segundo explican os seus promotores, a historia comezou nunha comida de Nadal nun restaurante en Holanda. Ali un grupo de científicos estaban a falar do outro fito no mundo das árbores de Nadal deste barrio vilagarcián. O ano pasado expuxeron unha árbore natural de tan só 2 centímetros,
creada pola artesán Marian García. Neste grupo estaba o científico compostelán Adrián Seijas, que propuxo superar este exemplar. Xunto cunha compañeira deseñaron a árbore que se expón este ano, que fabricaron cunha clean room mediante unha máquina de polimerización por 2 fotóns. A obra é tan pequena que só pode verse cun microscopio electrónico. Foi o propio Seijas quen contactou coa Asociación Veciñal O Breogán para ofrecerlles expoñer esta curiosa peza. El año pasado vi en las noticias que Vilagarcía, en Galicia, tenía el árbol de Navidad más pequeño de España, que era de un par de centímetros. Entonces, sabiendo el trabajo que hacemos aquí, hablé con Elisabetta durante nuestra comida de Navidad y justo ahí diseñamos en el portátil un modelo en 3D de un árbol de Navidad que tenía aproximadamente 10 micrómetros. Esa misma tarde lo imprimimos utilizando la técnica de polimerización de 2 fotones. Esta técnica puede imprimir objetos a escala nanométrica y micrométrica. Utiliza 2 fotones de luz que se enfocan en un punto específico dentro de una resina líquida. Por tanto, justo donde los 2 fotones se encuentran, la resina se endurece. Luego, si movemos el punto de encuentro de los fotones a diferentes ubicaciones, podemos generar diferentes estructuras. Así fue como hicimos el árbol de Navidad que tiene 10 micrómetros de altura. Papá Noel apurou hoxe durante todo o día as horas que lle quedaban antes da noite para recoller as cartas da rapazada que aínda non lle fixera chegar as súas peticións para este Nadal. Unha das paradas foi no mercado de Pontevedra. Ali recibiu a todos os ninos que o quixeron, escoitando as súas demandas e facendo fotos con todos eles. Ademais da visita de Papá Noel, a programación completouse con diferentes obradoiros infantís. Todas as actividades foron de balde. O único requisito era presentar un ticket de compra no comercio local para poder participar. E o Nadal trae máis personaxes ás nosas rúas. Por exemplo, onte deixouse ver por Sanxenxo o Grinch, ese ser de cor verde que busca roubarnos o Nadal. Pola zona do mercado, instalado por estas datas na Praza dos Barcos, o Grinch meteuse con todos os que se atopou no seu camiño, especialmente coa rapazada. Bromas, bailes e falcatruadas convertérono na gran atracción infantil da xornada. Meis arrancará o 2025 con forza. O día 4 de xaneiro o Concello acollerá o torneo de reis de pickleball, un deporte de raqueta que mestura elementos do tenis, pádel, badminton e tenis de mesa e que está a coller pulo no municipio. Os organizadores agardan acadar o centenar de participantes. Fai pouco máis dun mes e medio, tivemos aquí unha recepción de persoas de Florida que viñeron a visitar o noso concello con motivo dun hermanamento que había aí con Pontevedra, non? E a verdade é que xa desde aquela xa comentábamos aquí que neste concello se estaba a impartir como actividade das que pon a disposición o Concello de Veciñanza pickleball e desde entón se seguiu impartindo e o noso pabellón reúne as condicións para que se poida levar a cabo aquí este torneo. É unha gran oportunidade para dar a conocer esta modalidade a través deste evento, deste torneo, co objetivo fundamental de fomentar o deporte e a vida saudable. Tamén sabemos que terá un impacto importante a nivel de Galicia, xa que os xogadores que practican este deporte non teñen moitas oportunidades de xogar torneos, xa que acaba de comenzar, entón creemos que a participación vai ser moi alta. Podemos dicir xa que temos do mellor que hai dentro da pouca xente que o practicamos, xa temos das mellores palas que hai en Galicia e incluso podemos catalogalo xa como un torneo internacional porque temos inscritos en de Portugal, o que nos vai abrir a nós unha vía de posible hermanamento ou de contacto un poquinho máis directo coa xente de Portugal e iso é un síntoma de que o deporte está crecendo. Como dicíamos, a cita será o 4 de xaneiro no pabillón municipal de Meis. Haberá 3 categorías: júnior, sénior de máis de 19 anos e sénior de máis de 50. Pero esta cita deportiva non será a única proposta no Concello. Tamén esta xornada celebrarase un concerto da banda de música A Bertula de Meis, a actuación que abrirá unha intensa programación que o colectivo desenvolverá durante todo o ano para conmemorar os seus 50 anos de historia.
O do día 4 será un concerto interactivo de Nadal baixo o lema Ven cantar coa banda. Será no auditorio do Multiusos do Mosteiro con entrada totalmente de balde. E hoxe pechamos esta edición de Noite Boa das Novas do Día con música, a que nos trae Ya es Navidad, unha canción composta por Antón Cruces, Rafa da Rosa e Jordi Plugins, que reúne a máis de 40 artistas de Pontevedra. No videoclip podemos ver moitas caras coñecidas, dende o alcalde da cidade Miguel Anxo Fernández Lores ata o chef Pepe Solla ou o escritor Manel Loureiro. O obxectivo desta iniciativa é solidaria, apoiar a recollida de alimentos do comedor social de San Francisco. O tema xa está disponible nas principais plataformas de música digital. Aquí nunca nieva, pero sé que es Navidad. Santa está en la ciudad. Hay tres magos que le siguen detrás. Una noche especial. Ya llegó la Navidad. Una estrella te acompaña. A vernos las caras y toda mi gente conmigo porque es Navidad. Y ahora me toca aguantar a esa prima pesada. Vaya tía, la misma que solo aparece cuando es Navidad. Santa está en la ciudad. Hay tres magos que le siguen detrás. Viene con gafas de sol. Ha cambiado los renos por la tabla de